días por non deixarme solo pola mañá. Está guai. Se ve os que non foron de festa onte a noite. Bueno, non vou agradecer a organización por terme invitado, porque xa sería moito. Nada, imos listos, preparados xa, imos indo que temos pouquiño tempo, así que iremos correndo. Moitos produtores de leite non hai, verdad? Xa sei que hai dous, ben, vale. Bueno, pois imos alá, logo. Hai cousas que están aquí na presentación que realmente están aquí para que a tiñades despois co acceso, vou pasar rapidísimo sobre elas, porque, bueno, vou utilizar un pouco algunhas cousas que detectei onte nas charlas e insistir en máis temas, ainda houve parte de a noite para correxir unhas cousas en función do que se comento. Entonces, bueno, non vos asustedes se paso rápido en alguna transparencia, alguna diapositiva, xa as teredes no material, vale? Bueno, ese é o plan que vos propoño, falar destes temas, claro, falar de a produción de leite ecolóxico en 3/4, pois como que non damos feito, non? Porque había que falar das vacas, da sanidade, do pasto, do pastoreo, de como vendemos, de onde vendemos, bueno, en fin, hai que falar de mogollón de cousas, non se pode, así que pararemos en algúns temas e non en todos. Bien, un par de detalliños. A normativa realmente é o que se fala moito, non? Cando chegamos a presentar, pois a normativa di isto, di aquilo, como vai cambiar, pois, bueno, cambiará todo eso que falamos onte á tarde para un cambio previsto para o 2017, o sea que ainda temos tempo para iso, pero bueno, a normativa pode cambiar e realmente eu non sei para que facer unha formación sobre a normativa, é dicir, temos internet, descargamos a normativa, non la leemos e acabouse, non? Entonces, non ten sentido. O que si pode ter interese é pararse nas cousas que son importantes, vale? Pensando eso que nun momento dado, pois podedes ter un produtora que vos pregunta cousas, ou vos, escasos dous que estades aquí, pois podedes ter pregunta, non? Que é isto do ecolóxico? Pois un par de cuestións das importantes, non? Que hai na normativa. Bueno, repetir eso, que isto está regulado con un consello regulador, tipo do viño, etc. É o mesmo tipo de certificación. A saber que, se facemos produción ecolóxica de leite, todos os cultivos que imos ter, pasto, millo, forraxe que produzamos, debe ir en ecolóxico, é dicir, debemos respetar as normas de produción ecolóxica para os cultivos. Os animais deben ser animais ecolóxicos, as razas non hai obriga por parte da normativa. Importante, aínda que se discutiu onte e se vai seguir discutindo, non podemos pasarnos de 2 UGMs hectárea na explotación, e temos unhas normas sobre o espazo que tamén deben ter os animais nos edificios, vale? Hai unos metros cuadrados e todo isto. Por supostísimo, e en eso sí que nos imos parar bastante, a alimentación deses bichos ten que ser alimentación ecolóxica, vale? Insistir sobre este tema, nós fixemos o ano pasado, en colaboración con xente de Barcelona, dimos unha volta larga en explotacións para facer asesoramento tamén co corpo veterinario e flipamos en colorines. Flipamos en colorines de asesores veterinarios de explotacións ecolóxicas que levan ali 10 anos ou 5 ou 6 traballando con explotación ecolóxica e cando lle dis, no, pero é que na reproducción non podemos utilizar hormonas e se quedan así, como? Que non se poden utilizar hormonas? Pois esa é a situación que hai, asesores que están nas granxas que non teñen ni zorra idea. Entonces, vos lo digo aquí, agora xa o sabedes, non se poden utilizar hormonas para a reproducción en ecolóxico, vale? É que nos quedamos tan alucinados con eso que había que decirlo. E despois, en sanidade, bueno, rápido, os tratamentos que imos poder facer son, en teoría, tratamentos alternativos, dos que se falou. Simplemente citarvos unha cosa, a normativa é de aplicación distinta en distintos sitios. Realmente aquí, en temas de sanidade, complicado non é, porque te deixan prácticamente facer exactamente o que facen convencional. Eso son así de crudo e de duro, pero se autorizamos 3 tratamentos para un animal, para que siga, o sea, se sobra deses 3 tratamentos, xa non pode estar en ecolóxico, pero 3 tratamentos en ecolóxico hai que meterlle ganas. Se entendemos que o tratamento é resolver un problema.
É dicir, resolver unha mamitis con tres produtos distintos, eu non son veterinario, non teño moita idea de todas esas cousas, pero se utilizas tres productos distintos para resolver unha mamitis, isto aquí é un tratamento, o sea que é un cachondeo total o que hai con este tema dos tratamentos. Hai outros consellos reguladores donde é obligatorio, e a interpretación que nós temos, ou polo menos eu teño da normativa, o primeiro tratamento, a primeira cousa que tes que facer debe ser intentar facer un tratamento ou unha resolución de problemas con medicina alternativa. Aquí non. O sea, aquí non hai obligado esta, entonces aquí todo o mundo pasa olímpicamente do tema dos tratamentos. Bien. Algún detalle sobre as instalacións? Meto esa foto sempre, bueno, pensando na xente de convencional, que nos dice, que fai falta moitas vacas para competir, pois vete ti a competir con eso, con ese bloque de pisos para vacas. Pero isto non pode ser en produción ecolóxica, nós en produción ecolóxica o que temos que ter son instalacións que permitan, bueno, instalacións e todo o resto, que permitan achegarnos ao máximo posible ao que é o funcionamento natural do rabaño, vale? Paso sobre esta transparencia que vos dice un pouco todo o que hai, esa teredes no material despois, e ensinarvos en que se traduce isto. Pois eso, esta é unha cuadra de aquí, que era como unha cuadra convencional, pasada a ecolóxico, pois vedes, tampouco aquí hai ninguna obligación, unas camas con algo de material, un pouco de luz, aquí non hai moito tampouco, e, en fin, unha cuadra, vale? Podemos pensar en un manexo por en cuadra con estabulación libre, vale? E teríamos ese sistema. Ou podíamos ter este último que é o que me gusta a mí, unha cuadra con estabulación, o sea, con cama quente, pasillo de alimentación, cama quente, vedes unha apertura enorme, aquí temos sanidade animal, ventilación, vale? Unha cama de palla, se metemos os nosos 3-8 kilos de palla a vaca día cando están dentro, tamén temos sanidade, e sobre todo unha instalación con luz, que é un desinfectante natural estupendo, vale? Bien, en cuestión de razas, tamén vai pasar moi rápido, as autóctonas son moi interesantes, o que debemos ter sobre todo son cruces, pero haberá outra sobre este tema, co cual non me vou a parar con isto das razas. As sabendas que en ecolóxico a reproducción por definición e por acción nos vai resultar muitísimo mellor que en produción intensiva. Nos temos rebaños que teñen máis dun ano máis de media que os rabaños de convencional, e en eso que en convencional traballamos con xente boa, o sea que moito mellor. A inseminación se pode utilizar, pero ter un touro non está mal, tamén algo desto se falou esta mañá. Podemos agrupar partos tamén, aínda que na realidade das granxas que temos aquí non hai ninguén que me faga caso cando lles digo que hai que agrupar partos, pero bueno, tempo ao tempo, dentro de 5 ou 10 anos, xa empezaremos a ter granxas que o fan. Bien, isto é o tema gordo desta chala. Falar do pastoreo. Se falamos do pastoreo, podíamos facer algo participativo, pero como temos pouco tempo, se vou ir así máis rápido. O pastoreo son tres cousas. É o pasto, por un lado, a vaca, por outro lado, e despois a relación pasto-vaca. O pastoreo son esas tres cousas, entón voume dedicar a mirar esas tres cousas por separado. En canto a pasto, primeira cuestión que hai que saber. A curva de crecemento, pues, como todos os procesos biolóxicos, ¿no? Unha sinusoidal destas. Por que vos presento eso? Porque se cortamos a herba, pues, por exemplo, aquí, 20 días do último pastoreo, facemos silo, cortamos a herba en este momento, o que sacamos de kilos de materia seca, ou sea, de materia verde, perdón, sería esta cantidad, ¿vale? Se esperamos ata esa data, sacamos moitísimo máis herba, ¿vale? Entón, no pastoreo ou na herba que imos sacar a segar a silo, o paseco, vai influir moitísimo o tempo que deixamos pasar dende a última vez que o cortamos ou dende a última vez que pasaron as vacas a cortar. ¿Vale? Primeira cuestión. Hai que entender que o pasto, unha vez que está cortado, para volver a crecer, vai a crecer sobre, utilizando as partes verdes que lle quedan para facer a clorofila, ¿vale? Para facer ese crecemento, e se non ten partes verdes ou se ten moi poucas partes verdes,
o que vai facer é crecer en base a reservas que ten na raíz, vale? Co cual, canto máis o cortamos, canto máis o rapamos, canto máis baixo deixamos o pasto, máis tarde vai volver a crecer, vale? Imaginades que temos decidido, porque somos así, pois aos 20 días vou volver a cortar, non é igual no pasto anterior cortarlo así que cortarlo así, porque en 20 días, no primeiro caso a erva vai crecer hasta aquí e no outro caso a erva vai crecer hasta aquí, porque simplemente polo feito de poder arrincar moito máis rápido. Me explico? Sí? Non estades dormidos de todo, bien. Guai. Entón, vedes aquí con este pastoreo, isto é un pasto super rapado, isto vai tardar moito máis en crecer e vai ter influencia sobre a productividade do pasto e como que en productividade do pasto significa produción de erva, vale? Produción de leite, perdón, a xente que pasta e algunos gandeiros que pastan, cando lles preguntas a que se dedican, non son produtores de leite, os de aquí non, outra xente, non son produtores de leite, eles son produtores de erva, porque se produces erva, produces leite, vale? Bien, segunda cuestión que hai que saber co pasto, claro, en función da idade que ten, en función do desenvolvemento que ten, cambia a súa digestibilidade. Cambia o seu valor nutritivo. Canto máis pasamos a un pasto pasado, espigado, pior vai a ser o alimento que comemos e pior se vai a transformar. E tamén pior vai a recrecer. Un pasto que este empezando a facer sementes tamén vai tardar moito máis en recrecer despois, vale? Bien. Segunda componente do pastoreo, a vaca. Vale? A vaca é un animal que come erva, tamén, a veces hai que lembrarlo, a vaca é un herbívoro, o sea, sí, é verdade, come erva, é dicir, eso había que decirlo por algún nutrólogo co que nos enfrentamos ás veces, non? Esta vaca nos vai comer 8 horas, ni máis ni menos, e ademais con horario, é dicir, se queres que a vaca coma ás 3 da tarde, podeo facer, que vai facer? Se come ás 3 da tarde non vai rumiar, e se non rumia, temos problemas de pH no rumen e temos problemas de asimilación da comida. Entón, ten as súas horas para comer, primeiro. Segundo, se non tes pasto, non come. Pero se tes demasiado pasto, non vai comer máis. En esta foto que temos aquí, están as vacas con unha erva demasiadísimo alta, vale? Tes unha oferta grande de pasto, pensas que, guau, isto é jauja, pero é que esta se atraganta cando come, entonces non come máis por ter máis pasto. Por ter un pasto máis alto non vai a comer máis. É máis, é un dos fallos habituais da xente que empeza a pasto. É que se me está pasando a erva, entonces teño que meter as vacas. Isto é o pior fallo que podes ter. Vas a ter o leite no tanque, flaf, por cuestión de digestibilidade, que falamos antes. Máis cuestións, as bostas teñen efecto repelente, é dicir, donde caguei eu non como, vale? E iso dura sobre unos 12 días, segundo da literatura, segundo dos produtores, bueno, pode ser algo máis, algo menos, aquí temos desacordos, vale? Pero este é un dato importante para o manexo do pasto tamén. Obviamente os animais necesitan agua a pasto, vale? E, polo moito que faigamos, eses animais van ter unha reducción do potencial productivo. É dicer, despois de 15 kilos de litro de produción, a vaca a pasto vai reducir o seu potencial entre un 50, 52, 60% da produción. Claro, unha vaca que ten un potencial de 40 litros de produción, a pasto nunca vai producir máis de 30. Vale? Para entendermonos. Co cual, canto máis potencial productivo tiña ese animal, máis vai a baixar o diferencial o estar en pastoreo. Vale? E despois nos queda o pastoreo. Falas con un produtor, vas de visita e dices, oye, onde tes as vacas? Están a pasto. E vas a pasto e ves isto. Real, todas esas fotos con 4, preguntaches ao produtor onde estaban as vacas e te dixo están a pasto. Está claro, aquí a pasto, pastoreo rotativo, confío, non sei que, e ti ves unha diferencia entre isto e isto. Bueno, podemos ter algo así un pouco máis tal, ou podemos ter pasto. Vale? A composición do pasto vai influenciada polo tipo de pastoreo que facemos. En esta gráfica, o que non nos gusta é todo encarnado. Vale? Esta é unha situación de partida. En función de como pastamos,
simplemente de como pastamos, se están os animais máis tempo, menos tempo, máis animais, menos animais, vedes como somos capaces de cambiar esa composición da erva e ao mellor pues, chegar a un pasto con moitísimo trevo. Simplemente pues, cambiando os animais e o manexo que facemos dos animais ali. Vale? Para isto, no pastoreo temos unhas variables importantes, capitais, ¿no? Para non ter ese tipo de erro que temos aquí, vedes todo isto, bosta que hubo aquí, bostas, todo isto é mogollón de kilos de materia seca barata, baratísima, que imos ter que reemplazar, pues ben por erva seca, ben por silo, ben por pienso que compramos ali, si queremos manter a produción. Esas variables capitales, importantísimas en pasto, son o tempo de repouso. É importantísimo decidir en unha explotación si entre pasto e pasto deixas 8 días, 20 días, 15 días, 30 días. Importantísimo decidir eso. Importante, variable importante en esto, o tempo de permanencia. Non é o mesmo ter un animal, o sea, ter tantos animais en unha parcela como isto, un día, que 2, que 3, que 15. Eso influencia moitísimo na produción de materia seca. A carga instantánea, importantísimo para definir como imos producir o pasto. Non é igual ter 2 UGMs hectárea cada día que ter 4, que ter 5 ou que ter 1. E finalmente a propia productividade animal. Non é igual traballar con animais que producen 8.000 litros de leite que con animais que producen 5. Vale? Dito de paso, animais que producen 5.000 litros de leite tamén se pode muxir. É dicir, en pastoriza te contan, no, eu por vacas de 30 litros xa seco, no? Ese tipo de chulerías temos pois, en ecolóxico, en fin, a entender que se pode perfectamente muxir vacas de 10 litros. ¿No? Bien, vou ben. Importante eso que ven a reflectir un pouco o que vos decía antes. Oferta de pasto, kilos de materia seca que ofertamos, es decir, entramos con un pasto máis alto, máis baixo. Eso que temos aquí. Canto come ese animal? Pois unha curva asintótica, que é o que vos decía. Conforme máis alto o pasto, pois hai un momento onde a vaca come un pouco máis, pero despois lle chega. Pero o que é importante é ver a porcentaxe de utilización deste pasto. Vai baixando. Vale? É dicir, conforme máis alto vai ser o pasto, comeremos un pouco máis, pero sobre todo vaise utilizar cada vez menos. Primeira cuestión importante, que sirve de introducción para unhas cuestións de manexo que vos direi despois de 2 ou 3 transparencias. Outra cousa extremadamente importante, onte Sara vos presentou un sistema de pastoreo que tiña moitas ganas de falar con ela e outro día temos que facer unha xornada estrictamente sobre eso, donde plantexa un sistema onde os animais están 3 días e pasan de aquí para aquí, para aquí, para aló. Bueno, nos empezamos a tentar traballar con outros temas que é a diferencia na altura, que metes os animais a pastar. O importante ven sendo a que altura entras e a que altura baixas? Non, é a cantidad que rebaixas. E explico con esa taboa que ten a súa intríngulis. Aquí faxades vos. Entramos con unha altura de 10 centímetros, que medimos con herbómetros, xa o vemos despois. Pero bueno, é para entender, entramos a unha altura X. ¿Vale? 10 centímetros de pasto. E podemos estar en este pasto, en esta parcela, ou ben casi 3 días, ou ben día e medio, vale? Se estamos menos tempo, o que imos facer é rebaixalo moito, co cual a altura de salida vai ser máis alta. Eso é o que quere decir a altura de salida. Imos rebaixar ese pasto e imos comer menos. Pois fíxatevos, se facemos isto, e simplemente eso, e non cambiamos máis nada, temos unha produción, neste caso rebaixando máis, unha produción de 19 litros, pero se rebaixamos menos, temos unha produción de 21. Claro, comemos o de arriba, as puntitas, a proteína, vale? Entonces temos máis produción. Claro, que é o que nos pasa? A materia seca que inserimos é menos, hai menos produción de pasto, vale? Completo con esa gráfica extremadamente importante. Ainda que vou rápido e o mellor é un pouco condensado para que o pilledes ben, pero despois volvedes a mirarlo e vos facedes unha idea. O que é imposible en pastoreo é ter as vacas que produzan o máximo posible, xunto con ter o pasto que produce o máximo posible. Temos que elixir entre as dúas cousas. Non é posible ter a produción máxima de pasto con vacas que produzan o máximo posible. Hai que elixir entre as dúas cousas. Entón, o pastoreo non hai unha maneira de pastar. Hai 20.000 millóns de maneiras de pastar. Vale? Cada un que paste como lle dá gana. Cada unha que paste como lle dá gana. O sea, que leve as vacas a pastar, perdón.
a cuestión é que se o faz dunha maneira, o que tens que facer é facelo coherente, vale? Ti non podes ter as vacas 4 días a pasto e pretender ter vacas de 8.000, 9.000 litros. Ese é o tema. Ti non podes ter unhas vacas 15 días en unha parcela e pretender ter animais de 10.000 litros, vale? Ese é o tema. En ese caso tens que ter animais de pouca produción. Ti non podes ter animais 4 días en unha parcela e pensar que o tanque vai seguir igual todos os días. Vale? Entendedes? Temos que ter unha coherencia, ese é o tema. Temos que ter unha coherencia no que facemos. Entonces, decidimos, ou ben, isto é a altura en que entramos a pasto na parcela e a altura en que salimos a pasto, que ven sendo realmente o tempo de pastoreo que estás. Si estás un día, 2 días, 3 días. Entonces, ou ben, te sitúas por aquí, é dicir, entras a unha altura e pastas moi baixo, o que vas facer con eso é vas aproveitar o efeito de moita produción de pasto. O pasto vai producir ben, pero vas a ter vacas que producen menos. Vale? Ou elixes a outra situación onde dices, eu vou pastar máis, vou pastar menos, é dicir, vou comer as puntitas nada máis, o pasto vai producir menos, pero vas ter as vacas de máis alta produción. E vedes, isto é un gradiente, é dicir, ali te sitúas ti donde queres, vale? Bien, todo eso son decisións da explotación. O coste de alimentación, claro, o 40% dos custos da explotación, ou o 50% dos custos da explotación, ou mesmo algo máis, veñen definidos por 4 decisións que tomas. Ti decides si traballas con animais de 5.000, de 6.000, de 7.000 ou de 8.000. É unha decisión túa, como gandeiro ou como gandeira. Ti decides ter 2 vacas hectárea, 2 UGMs hectárea, 1,5, una ou menos. Ti decides que compras máis millo, máis pienso, máis erva seca, máis alfalfa. E ti decides si fas millo ou non fas millo. Ti decides si pastas con animais que están 3 días no pasto ou que están na parcela ou que están un día. E todo isto, todas esas 4 decisións son as que van a definir o custo de alimentación e o teu manexo. Vale? O que plantexo é que hai que ter coherencia entre esas 4 decisións. Vale? Bien, como facemos o pasto? Que parcelas pastamos? Todo o que se pode pastar. Si estamos en pasto, si estamos en ecolóxico, nós debemos orientar todo a cabeza a pasto. O que queremos é producir erva. É dicir, o pienso nos dá igual, o millo nos dá igual, o importante é a erva. Entón, todo o que se pode pastar, se debe pastar. De ali que temos algunha xente por aquí que nos plantexa, eu meto unha sala de muxir portátil, e en vez de muxir todos os días no mesmo sitio, que se poda mover esa sala de muxir. Que gano con eso? Unhas parcelas que están a 2 kilómetros incluso, ou a 1 kilómetro, a kilómetro e medio, que normalmente non vou ir a pasto, pues ahora sí que as podo utilizar, porque está a sala de muxir por aí. Vale? Bueno, é unha anécdota, pero sirve. Todo o que se pode pastar. Cando, des que se pode pastar, a partir do momento onde os animais non fan furao, cando entran, hai que entrar a pasto. E se sale de pasto desde o momento en que empezamos a facer demasiados furaos. Cando non hai pasto, paso sobre isto, temos os animais en cuadra ou tal, e todos os animais deben pastar. Podemos agrupar partos. O interés de agrupar partos é o seguinte. Aquí na Galiza, a erva ten 2 picos de produción. Uno en maio-xuño e outro en setembro-outubro. A idea de agrupar partos. Por que queremos agrupar partos? Porque queremos, se estamos en ecolóxico e se estamos en pasto, o que queremos é facer as cosas baratas, o máis barato posible. Entón, cando máis come a vaca? Cando está en pico de lactación. Vale? Si podes facer que este en pico de lactación, cando está a erva producindo o máximo posible, pois vas de listo, efectivamente. Porque estás utilizando, cando a vaca máis necesita comida, estás ayudando cando o pasto produce o máximo posible. Entonces, nunha granxa convencional, teríamos ese tipo de curva de producción de leite, máis ou menos regular, e a nosa idea pode ser, pois mira, vou agrupar partos en función da mesma maneira que serían esas 2 curvas, unha sería con unha agrupación en un solo pico, e a outra sería unha agrupación en 2 tandas de pastoreo. Eso ten a súa historia.
organización do traballo tamén, eu teño un produtor e dice, bueno, pois teño todo seco, pois en todo o mes de Nadal non faigo nada, estou de vacacións. Bueno, son cosas que se poden. Ou ao revés, hai outros que me dicen, no, eu quero moi pouco traballo durante o ano. Bien, para todo eso temos que diseñar un circuito de pastoreo, decidir por onde van ir os animais. Sempre hai preguntas con eso, non? Isto é parte do noso traballo e a xente nos dice, e agora que faigo? Cantas parcelas teño que meter para pastar? Plantexamento tamén que hubo con Sara, eu traballo de outra maneira, dixo, pois teño esa carga gandeira, entonces teño que ter esas parcelas, non sei que, non sei quanto. A forma de cálculo que utiliza é distinta da nosa. Cantas parcelas e de que tamaño? Que non define isto non son, para min, os animais que tes, ni a superficie que queres ofertar aos animais. Eu me baso nos criterios de tempo de repouso e tempo de permanencia. Canto tempo debe estar a parcela descansando para poder volver a producir unha cantidad suficiente é un criterio que utilizo e canto tempo quero que estes animais estén na parcela. 3 días, eu utilizo 3 días como máximo. En unha parcela non deben estar os animais máis de 3 días. Por qué? Porque en momento de explosión de pasto, cando o pasto produce a mogollón, o terceiro día empeza as follas verdes a aparecer. Si corta ese inicio de clorofila que hai, o que faz é cortaría as alas ao pasto e o pasto non volve a crecer rápido. A primeira folla que sale o terceiro día é o inicio xa de maquinaria, digamos, para volver a facer producir o pasto, co cual, se cortas isto, volves a traballar cas reservas da raíz, co cual o pasto tarda moitísimo máis en crecer. Vale? Entón, estes dous factores son os que determinan. Unha vez que determine isto, os cálculos me van a decir con cantas parcelas e que tamaño de parcela utilizo. Vale? E facemos isto. Isto, vos darei resultados desto, espero, ao longo do ano que ven. Isto é unha explotación grande, 100 e pico de vacas. Estou extremadamente orgulloso desa experiencia, porque é unha explotación que estaba en sistema camping, con vacas de 35 litros, bueno, de media, de 38 litros de media, de produción de rebaño, sistema camping que comen pienso e erva seca, non fan silo, non fan forraxe, non fan nada, e pasámolos a pastoreo. Con un rabaño de 100 e pico de bichos. Vos darei, espero, resultados económicos moi interesantes, porque claro, non é igual gastar 70.000 kilos de pienso ao mes que gastar 12 ou menos, para facernos unha idea. Entón, somos así de exquisitos, en esta explotación, está aquí a cuadra, temos un circuito de pastoreo máis cerca para a noite e máis longe para día. Somos así de exquisitos en esta explotación. Bien. Aquí é o herbómetro e para explicar rápido pues, como faríamos en grandes líneas un turno de pastoreo. Estos serían as parcelas da explotación, ¿vale? E entramos a pastar o día 1 de abril e temos 21 centímetros desta parcela. Imos pastar as parcelas, pum, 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 unha tras de outra e medimos alturas. Aquí estamos con 22, aquí estamos con 24. Fixadevos, vai pasando o tempo, conforme pasa o tempo, cada vez que entramos nunha parcela está máis grande. Se nos vai pasar a erva, que facemos? Pechamos o silo que estábamos dando hasta aquí, estábamos dando algún complemento a este silo, a vaca non dá comido todo isto, e nós queremos erva, queremos que coma erva. Entón, deixamos de dar en cuadra, que non coma en cuadra, porque se comes en cuadra non comes en pasto, vale? Entón, pechamos o silo. A mí me gustaría, dentro de algún tempo, que espero que cheguemos cos produtores, a que cando vayamos a pasto, cero pienso, punto, que coman pasto. A alimentación máis equilibrada que entra na ración do programa informático de nutrólogo e tal. Perfecto. Vale? Entón, pechamos o silo. Seguimos o noso turno de pastoreo. Cando estamos aquí vamos co herbómetro, ou vamos ca bota, o que seña, aquí estamos en 17 centímetros. Todavía non podemos entrar, porque non é alta de abondo. Acordaivos na primeira curva, estaríamos cortando demasiado cedo. Entonces, que vamos a facer? Imos seguir o pastoreo aquí. Pero resulta que cando chego a esta parcela, xa temos 20 centímetros nesta. Si me poño a comer esta, que vai pasar? Que esta se me vai a pasar. E non quero que se me pase, porque se empeza a espigar, perdo productividade do pasto. Vale? Entón, que faigo? Pois voume saltar esa parcela de aí e esta a vou segar. Rolos, silos, erva seca, o que queires. Vale? E este é un pouco a idea dun manexo de pastoreo. Bueno, vai moito máis complicado que isto, pero bueno, para iniciación, vale? Bien. Teño aínda.
Sistemas de pastoreo hay varios. Bueno, esta transparencia un poco metida está un pouco desactualizada. Hai 3 sistemas, para entendernos rápido. Pastoreo continuo. Teño unha parcela, abro a porta pola mañá, que vayan as vacas para aí, e pola noite, pois que volvan para casa. Unha parcela. Eso existe, Vacas de pouca produción, pode ser, pero fíxate vos, si abro a porta pola mañá, e eu voume de picnic, ali ca familia, e volvo a noite, traballo cero, custo cero, que máis me dá que as vacas produzan 4.000 litros. Hai que pensalo, despois o vemos cos resultados económicos, vale? É un sistema que se pode facer. Este é o sistema de pastoreo semicontinuo, onde teríamos parcelas relativamente grandes con animais que están bastante tempo, pois 10 días, 15 días, 20 días en unha parcela, e está o sistema de pastoreo xa máis racionado, máis rotativo, onde están pois, os 3 días, 2 días, incluso un día, na parcela e van rotando. Cada sistema de pastoreo tiene vantaxes e inconvenientes e vai asociado a un determinado tipo de alimentación complementaria e un determinado de productividade dos animais. Perdón. Bien, isto é o importante, ali sí que me vou parar. Hai unha xente francesa que se dedica a isto, a ter un pouco o que queremos facer nosotros tamén, ter un grupo de gandeiros e falamos sobre o que estamos facendo, e teñen unha edición e un día salió isto, o do decálogo, deles. Que teño que facer eu? Eso é o básico. Non vas a recoller a erva que poda recoller a vaca, ti queres unha produción barata. Para que vas a ter unha segadora, unha abonadora, unha enroladora, unha cisterna de xurro, se tes unha vaca que fai todo isto? Ese é o plan, barato, o máis barato posible. Entonces, todo o que poda coller a vaca, que non o collas ti. 2, reducir a carga gandeira. Claro, 4 UGM hectárea, pois, mira, vete a pastar a outro sitio. Tempos de repouso, importantísimo. Si cortas, si non deixas a erva crecer dabondo, vas a ter seca no brao, que é outra batalla que teño cos produtores. Ai, que hai seca? Non hai seca. Hai un manexo do pasto que está mal feito. Vale? E ti tes impresión que no brao tes seca. Home, sempre vamos ter seca, pero igual, simplemente por manexo do pasto, tes unha diferencia de 15 días ou un mes de pastoreo. Claro, un mes de alimentación dos animais é unha barbaridade en termos de custos. Hai que ter cuidado con eso. Aceptar as variacións do tanque. Hai un sistema de pastoreo que consiste en medir o primeiro ou segundo día que están en unha parcela cantos litros hai. E hasta que o tanque, en días sucesivos, non baixe un 20%, non quito as vacas desa parcela. Vale? Claro, hai que aguantar que o primeiro día tes 1.000 litros no tanque, o segundo a 1.000, o terceiro 900, e hasta que chegues a 800 litros no tanque, non quites as vacas desa parcela. Claro, isto mentalmente hai que asimilarlo, non sendo produtor ou productora. Hai que iniciar o pastoreo canto antes, vale? Para aproveitarlo o máximo posible. Hai que planificarlo, eso é outra batalla. Nós traballamos con calendario de pastoreo e os produtores, claro, non hai que facer papeles, isto é un rollazo, apuntar o que faz. E teño unha batallica que de momento ganan eles. Pero bueno, que lle vas facer? Preguntar sempre, onde van a estar as vacas? Hai que mirar o pasto, onde van a estar vacas dentro de 20 días, dentro de 30 días? Eso é o que hai que facer, non que estás facendo hoxe. Intentarás non dar forraxes, bueno, isto está feito para unha zona determinada da França, entonces aquí sería un pouco máis en outras épocas, pero dar o mínimo posible de forraxes posibles, resistirse a abrir o xilo, non utilizar as cousas conservadas, recoller sempre que podas, recoller a erva, vixiar os cardos e os carvéis, e, sobre todo, agradecerás e moito esa produción barata, que é do que se trata. Non quita, aínda tendo pasto, que podemos completar, con algo. Desto vou pasar rápido. Simplemente, a complementación con pienso e a complementación con forraxes é importante. Claro, non falo do momento onde non hai pasto. Cando non hai pasto, pois temos animais convencionais que están en cuadra en unha parcela de castigo, da igual, que están comendo pois, como se fosen convencionais. Bien, o importante é isto, a taxa de sustitución, esta gráfica do resto paso. Isto é o que come de materia seca a pasto o animal se non lle damos concentrado. Se lle damos ata 6 kilos de concentrado, isto é o que pasa. Unha parte dese concentrado se utiliza, pero unha parte dese concentrado se utiliza para que non coma erva. Vale? Entonces, teño produtores que fan isto. É dicir, que todo isto que dan de concentrado é outro tanto que non comen a pasto.
Vale? A grande batalla que temos cos produtores é non des pienso, hai que reducir pienso. E é unha batalla técnica e unha batalla económica. Canto menos pienso des, máis cartos te vas a quedar no peto. Vale? Pasa o mesmo ca erva. Eso ledes vos si queredes, pasamos. En racionamento non funcionamos co salim tamén, como se comentou, non sabemos o que hai no pasto. A vaca fai varias cousas co alimento. Se mantén, produce leite, aguanta os xatos que ten dentro e fai síntomas. O salim. Fai síntomas, fai cousas raras. Entón, nós miramos esas cousas raras que fai, e esas cousas raras que fan son as que nos dicen, a ración, bueno, eso en teoría, na práctica é un pouco máis complicado, son as que nos dicen, ración con moita proteína, pouca proteína, come en horas que non debe comer, vale? Entonces miramos cosas destas, si ten un pelexo aquí ou non o ten, si ten unas cousas aquí ou non, miramos si lle gotea o nariz, facemos tortas de bosta, miramos que hai nesa bosta, ese tipo de cousas. Eu imagino que algún curso destes faremos este ano, vale? Bueno, paso sobre a produción de forraxe e me dedico a isto ahora nos 5 minutos que me quedan. Bueno, nós levamos seguindo explotacións ecolóxicas dende vai 10 anos e temos un grupo estable xa de 8 granxas dende vai 5 ou 6 anos, entonces ten o seu interés. E presentamos isto, temos un grupo de unas 8 explotacións, 8-10 explotacións, 8-10 explotacións en pasto e 8-10 explotacións en intensivo. Digo unha cosa, a xente que está en intensivo con nós está funcionando mellor a nivel de custos que a explotación media galega. O sea, que son un pouco élite, non son superintensivos, pero en cuestión de custos funcionan ben. Metín aquí 3 anos simplemente porque senón as comparacións a nivel estadístico non son tan válidas, pero isto é o importante. Marxe neta, beneficio de explotación. Beneficio de explotación. E quero que vos paredes de verdad a mirar os números. Marxe neta de explotación, antes de pagar soldos, a man de obra propia da explotación. Fixadevos, 2011, 2012, 2013, levamos 3 anos que as explotacións ecolóxicas ganan máis pasta. Cos intensivos e cos de pasto. Vale. Eso é moi importante decirlo. Falta por publicar eso, facer un estudo. Estos son grupos tamén, bueno, entre anos e outros, en estes datos non son comparables, bueno, temos todo un traballo que facer, pero esta é a cuestión. E se non vos lo creedes, pois mira, polo menos quedadevos con unha cosa, é polo menos tan rendível producir en ecolóxico que producir en convencional, que producir en pastoreo. Podes ser burro en ecolóxico, sí, e facer as cousas fatal, sí, porque guai, vale? Pero pode ser burro tamén en convencional, macho, e facer unha produción fatal. Entonces, isto de ecolóxico non vale. Ollo, isto nos van a decir, é que as subvencións vale? As subvencións hainas. Primeira cuestión. Segundo, se facemos unha comparación pensando subvencións non, entonces comparemos con subvencións non. E quitemos as subvencións aos seguros agrarios, que normalmente nunca se mira. Que os intensivos, claro, vaca machacada vai po seguro, e o seguro pago eu. O 75% seguro. Tamén miremos os plans de millora. Un ecolóxico non necesita unha cisterna así, e un tractor así, vale? Estos intensivos. Entonces, os intensivos tamén. Entonces, se facemos esa comparación, sin ningún tipo de subvención, quitemos a PAC e quitemos o outro, temos o mesmo tipo de resultados. Os ecolóxicos ganan máis pasta. Se non vos lo credes, pois quedadevos con a idea que polo menos ganan igual. Vale? E fixadevos o gracioso, bueno, podedes mirar os datos despois na casa máis despaciño, o gracioso de todo isto é isto. Producindo unha mierda de litros, 200.000 litros, ou producindo casi 500.000 litros. Vale, tú decides. E eu estou aquí para intentar facer que empecemos a pensar de que, bueno, pues se pode facer de outra maneira, vale? Fixadevos tamén, non, é que teñen moita superficie, unha mierda. Estamos con superficies, perdade o idioma que me emociono, pero vedes, con superficie están. Entón, todas as explotacións da Galiza poden facer pastoreo, non, claro, se tes as parcelas a 4 km, lógico, se tes 150 parcelas, pois tampouco, vale? Bueno, ainda que se pode plantexar todo, non? Pero hai moitas explotacións que están en disposición de facer ese tipo de cosas, vale? E vou terminando.
Fixadevos, a evolución, que eso me importa moito. A evolución do noso grupo de ecolóxico. Eso sí, dende o 2008 aquí temos 8 explotacións, as mesmas, e seguimos esas 8 explotacións. Fixadevos, marxe neta sin subvención, porque as subvencións van un ano sí, outro ano non, cando a Xunta decide pagar. Entonces, quitar o efecto este. Fixadevos, marxe neta, chaca, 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 chaca. Temos un progreso técnico nas explotacións. Pues claro, dicen que eso do ecolóxico non vai. Hai explotacións ecolóxicas, eu visitei unas pocas en outros sitios de aquí, que son un puñetero desastre. Claro, si miramos eso para decir que o ecolóxico non vale, pues claro, si miras eso. Hai que mirar que é o que podemos chegar a ter. Lóxicamente, as vacas de 10.000 litros, as vacas de 12.000 litros non se fixeron dun día para outro. Pois as vacas de 5.000 litros en ecolóxico que dean pasta, tampouco se van a facer dun día para outro. Eso hai que progresar, hai que mirar e hai que ir avanzando. E vedes como aquí está avanzando no noso grupo. E non é únicamente polos ingresos. O nivel de ingresos sería a altura da barra. Vale? Vedes que non é porque os ingresos van subindo que sube a marxe neta, é porque progresan, técnicamente falando. E onde está a clave? Nas nosas explotacións? Aquí. Entre outras cousas. Dende o 2008 hasta o 2013, fixadevos que fixeron ca carga gandeira. Paf. Nos estamos estabilizando nas que temos en torno a unha carga de un 35, de eso falábamos onte, ¿no? Carga, capacidade, eles chamaban capacidade de carga gandeira. A mí non me gusta o termo, bueno, teño que pensarlo un pouco, non me gusta moito eso, porque significa que hai unha capacidade determinada, e o que digo é que depende do manexo do pasto que faz. Podes manexar o pasto dunha maneira ou doutra, e en incluso en un manexo de pasto onde cortas moi pouco, igual tes que ter 2 UGM hectárea de forma instantánea, con vacas de 3.000 litros ou de 4.000 litros. Entonces, pero bueno, aquí, a media desas 8 explotacións, tivo un baixo e se deu de conta, tamén traballamos moito, que había que andar con ese tipo de cargas. Pero fixadevos isto, que é absolutamente capital. Noso indicador e o noso ali caballo de batalla é gramos de concentrado por litro de leite. Unha explotación intensiva, de aquí da Galiza de media, sabedes, para facer un litro de leite, cantos kilos de pienso meten? A ver, máis ou menos. Sí. Vale. Eso, a media galega, porque, bueno, agora quen facía eses datos está xubilado e a Xunta non meteu outra xente para facelo, debemos andar sobre eso, 420 gramos. Fixadevos que estes xa empezaban con 300 gramos de pienso por litro de leite. Vale? Estamos ao longo deste tempo baixando hasta 180. Claro, son 100 gramos de pienso, para calcular de 300. Gramos de pienso, un pienso ecolóxico carísimo, vale, 400 euros toneladas, vale. 400 euros toneladas, 100 gramos de pienso son 4 céntimos. Sin cambiar productividade dos animais. Fomos capaces, mellorando o manexo do pasto, reducir os custos de produción en 4 céntimos. Multiplicades eso por litro de leite, 100.000 litros de produción, que ganas 4.000 euros. 4.000 euros por mellorar técnica. Esta é a cuestión da produción ecolóxica. Entón, é o que vos quero comentar para terminar, é que producir leite ecolóxico é técnicamente máis que posible, económicamente máis que posible. Entonces, hai que facelo, pero hai que facelo con sentidiño. Ter vacas en ecolóxico é unha innovación tecnolóxica da máis alta modernidade, e hai que facelo con un altísimo nivel técnico. Que non quer decir que tiñas mogollón de títulos, É dicir, o da boina, como dice, que a mí non me gusta esa expresión, pero como, o paisano de toda a vida igual ten un altísimo nivel técnico de pastoreo, a iso me refiro, non? O coñecemento tradicional para mí ten moitísimo valor, vale? Pero hai que facelo con sentidiño. Claro, cal é o problema que temos aquí? Sinto pola educación que tedes en veterinaria, porque estamos en veterinaria, pero desto faradedes poquísimo, non? Ali está o problema. Ali está o problema. O sentidiño, o coñecemento técnico no manexo do pasto e das vacas en ecolóxico, pois todavía nos queda moito por andar, vale? Pero vos animo. Bueno, agora xa paro. ¿Alguien ten alguna pregunta? Dime.